Vou falar unha parte máis teórica do que é o teatro, máis do punto de vista literario. Porque, a ver, como imagino que sodes futuros profesores, eu sempre que falo de literatura e destas cousas teño sempre o mesmo problema. E é que a visión que os profes teñen da literatura é dunha mera ferramenta. E eu quero comentar que iso é un disparate. A literatura ten valor por si mesma. E falarmos de contos e de outras formas literarias como ferramentas, como meras ferramentas, é un erro. É un erro porque, se fose así, realmente non existiría a literatura. Non sería un dos elementos de lacer que temos os seres humanos, non? Non existiría mesmo o cinema, non existiría prácticamente nada. Entón, a literatura ten valor de seu. E o seu uso nas aulas ven despois, e non ao contrario. Vale? Esta é a primeira idea que eu gostaría na que gostaría de insistir. Entón, cando falamos do teatro, eu podería... Teño vos aquí algunhas definicións, non? Que é un xénero... Bueno, os diapositivos están en portugués, imagino que iso non será problema, non? Si é unha lingua extraña que falan por Tayikistán, ali na Asia Central, que probablemente nunca o vistes na vida, non? Lingua exótica. Bon, di un xénero literario constituído polo conxunto de obras dramáticas concibidas para a súa representación nun palco. Esa é unha definición. Entón, fala de representar. Despois, fala de obras dialogadas, destinadas a ser representadas, outra vez a mesma idea, ante un público nun palco. Vedes que as ideas son as mesmas. E a terceira, actuación de fronte a un público usando unha combinación de discursos, xestos, escenografía posta na escena, non? Música, son e espectáculo. Bueno, esta adiciona unha certa información, pero basicamente, se reparamos, no xeral, e penso que concordamos aquí os presentes que o teatro é algo baseado no diálogo, na representación, ao cal se engaden sons, efectos, etc. Esa é a visión que temos do teatro. Ben, se vos digo, e xa con iso definimos o teatro? A resposta contundente é non. O teatro é iso e moito máis. Moito, moito máis. E principalmente cando falamos no teatro, que o levamos ás nosas salas de aula. Cando estamos cun grupo de estudantes, se tomamos estas ideas do que é o teatro, estaríamos a perder polo menos 70% das posibilidades que ten o teatro na sala de aulas. Polo menos. Pero isto é certo. Mas como dicía, insisto, isto é máis aínda. Veredes, cando falamos dos xéneros literarios, normalmente falamos destes tres, a narrativa, o teatro e a poesía. E os xéneros literarios non son compartimentos estancos. Non é algo que digamos, aquí remata o teatro e comeza a narrativa. Non é así. Non é así. Veredes, tanto o teatro como a narrativa teñen algo en común, que é que contan cousas, contan, sei lá, actos, historias, porque o teatro tamén conta de outra maneira, pero conta. Por tanto, digamos que os límites se dilúen cando queremos marcar unha fronteira clara entre teatro e narrativa. E que dicirmos, por exemplo, agora é moito menos, pero xa sabedes que o teatro clásico era en verso. Entón, a maioría do teatro que escribiu, por exemplo, Shakespeare, era en verso. Entón, onde está o límite entre teatro e poesía? Moitas veces non sabemos. Por tanto, eu sempre fico con esta idea de que os xéneros teñen terreos, partes comuns. E que moitas veces non sabemos exactamente onde empeza un e remata o outro.
Pero non só. Este esquema é moi clásico. Eu estou seguro que cando estudabades bacharelato vos falaban dos xéneros literarios, só vos falaban destes tres. Pero claro, que me dicides da banda deseñada ou cómic? É un xénero literario? É. Pero claro, cando fixeron isto, máis ou menos no século XIX, non existía banda deseñada. E que me dicides, por exemplo, do cine? Considerades que o cine é un xénero literario? Para mí, sí. É como unha prolongación do teatro. Entón, se continuamos así, vemos que os xéneros clásicos hoxe son máis. Non vou entrar nesta cuestión porque bueno, fica fora do noso, digamos, do noso campo de estudo agora, pero o teatro é un xénero literario e, ademais, os seus límites fican moi diluídos. Esas son as ideas que eu quería máis ou menos transmitir agora. E despois, xa nos centramos no teatro. O teatro, sí, no xeral, a idea que todos temos do teatro, pero cando ese teatro é pensado e escrito para un público infanto-xuvenil, bueno, podemos falar de teatro infantil, teatro infanto-xuvenil. Despois veremos algunhas características, pero así de entrada entendemos que sí podemos facer esta distinción, non? O sea, cando imos ver unha obra de teatro cun público normal, digamos adulto, ben, pero existe un subtipo que é exclusivamente feito para un público moito máis novo, público infanto-xuvenil. E despois, hai un terceiro concepto aí, que é o teatro escolar. Se eu vos perguntase que entendedes por teatro escolar, diríades o teatro na escola. Sí, claro, no teatro na escola, pero iso é un tanto vago, non? Porque, que podemos... Como entra o teatro na escola? O teatro na escola é tudo feito polos estudantes? Pois, home, depende moito da escola en cuestión, non? Hai profes que son moi motivadores, moi dinámicos, e teñen os estudantes a traballar co teatro, que é unha maravilla. Ora, existen, seguramente coñecedes, grupos de teatro que van de escola en escola ou fan espectáculos para un público escolar. Iso tamén poderíamos considerar teatro escolar. Ora, se me dicides, por exemplo, cando hai monicreques, cando hai marionetas, espectáculos en teatros fora, bueno, aí poderíamos discutir. O sea, o público albo é público infanto-xuvenil. Que sexa teatro escolar, ben, poderíamos discutirlo. Pero, bueno, máis ou menos, entón, estes tres niveis penso que son importantes, que é preciso distinguilos, vale? Pero que están, como vedes, o sea, o teatro escolar fai parte do teatro infantil e o teatro infantil fai parte do teatro no xeral. De acordo? Esas son as ideas básicas. Entón, agora imos entrar neses elementos que aparecen no teatro. Claro, cando falamos en actores, sempre falamos en seres humanos, non? Que representan os papéis. Sí, pero claro, entón, reparade que hai unha distinción entre externos e internos. Estes actores externos, hola, vai para a sala de abaixo, porque aquí é que non hai cadeira xa. Vale, gracias. Nada. Cando falamos de actores externos, moitas veces son actores profesionais. Estes actores de que falaba hai un bocadiño, non? Actores que representan, poden ir ás escolas ou poden ter as súas propias salas de teatro, iso xa depende, non? Pero si traballan cun público infanto-xuvenil. E eses actores son humanos. Xa me entendedes, quero dicir, non? Daqui a algún tempo a inteligencia artificial é capaz que cree, non sei, hologramas, calquera cousa, pero por agora é así. E despois teríamos os internos, que son os propios alumnos, os propios estudantes, cando traballan dentro dun proxecto de teatro na sala de aulas. Tamén. E a naturaleza, entón, permítenos distinguir entre estes humanos, que son os de arriba, externos e internos, e os fantoches, por darlles un nome común, que son títeres e marionetas, que xa
todos sabe de lo que son, o sea, non fai falla explicar. Hai quen distingue que as marionetas teñen fíos e os títeres non teñen fíos. Bueno, eso xa son elementos casi como moi finos. Pero, bueno, en principio, na sala de aulas, e eu teño certeza que vos mesmos, cando erades estudantes de ensino primario e tal, que vos daban un peugo e puñades a man dentro e con iso facíades un títere con 2 ollos e tal, non? Como os de Barrio Sésamo. Entón, bueno, todo iso, estou seguro que moitos de vos xa o traballastes cando erades estudantes de ensino primario, non? Bueno, esa parte é moi interesante e explícitamente para un público infanto xuvenil. Ora, se pensades ben, o teatro de marionetas con fíos é unha tradición antiquísima. Hai partes de Europa onde está documentado que, por exemplo, nos séculos XIV, XV, xa había teatro de marionetas con fíos. E o público ao cal ia dirixido non eran precisamente nenos ou nenas, era público adulto. Entón, o facto de hoxe falarmos de marionetas para un público infantil é algo moi recente. E fago unha paréntese. Cando falamos de literatura infantil, estamos a falar dun concepto que naceu basicamente no século pasado. Porque quen escribía textos para nenos? E se me dicides Grimm, Perrault, etc. A ver, os irmáns Grimm non escribían para nenos. Os irmáns Grimm o que facían era recoller a tradición oral en lingua alemá e recollían todos eses textos, digamos, cunha base científica, basicamente. Despois eses contos, moitos deles, que coñecedes todos, pasaron para a tradición oral e foron os contos que nos contaban cando cativos a noite. Hans Christian Andersen, que podería ser considerado o primeiro autor de literatura infanto-xuvenil moderno, contemporáneo, bueno, pois sí, probablemente poderíamos considerarlo así, pero o concepto de literatura infanto-xuvenil naceu no século XX. E o autor que, digamos, colocou as bases do que é este concepto actual, hoxe, de literatura infanto-xuvenil é Gianni Rodari nos anos 70. A gramática da fantasía, non? A vos soar, non? Imagino ese libro. E se non vos soa, pecado. É un libro que todo futuro mestre ten que ler. Eu recoméndovolo, e se non vos agasallan, que sexa un autoagasallo. É un libro que todas as persoas que se dedican a isto deberían coñecer. Pero ben, isto canto aos actores. Vaya, di que aquí a batería está a esgotar e non sei onde que está. É que non está ligado. Que problemas técnicos. O problema é que xa non teño nin... sí, aquí. Vale. Perdón, resolvido o problema. Ben, isto canto aos actores. O seguinte elemento é a duración. A duración. A ver, no tocante ao teatro para un público infanto-xuvenil, as cousas non están perfectamente definidas. Teríamos a peza, unha peza de teatro. Cando falamos nunha obra de teatro, canto pode durar? Horas, pode durar horas. E por baixo, entón, cando saltaríamos dunha peza breve para unha peza normal? A partir de canto? A ver, o problema na literatura é que os límites non están marcados casi nunca. Casi nunca. Onde comeza un conto, ou mellor, onde remata un conto e comeza unha novela.
A partir de cantas páxinas? Segundo consultedes manuais dun tipo ou do outro, os autores van mudar. Mirad, en galego hai un problema de nomenclatura. Como en español falamos de conto, o cuento, novela, os portugueses fan unha triple distinción que é moi interesante. Os portugueses falan de conto, novela e romance. Entón, que é a novela? A novela ven sendo o concepto que existe en español de novela breve. Mentres que romance é novela xa como con máis páxinas, non? Entón, se tomamos, que a mí me parece que podemos facelo perfectamente, asumimos en galego os tres conceptos do portugués, conto, novela e romance, onde está o límite de cada un? Non o sabemos. Home, se ten 200 páxinas, sería romance. Se ten 25, habería quen diría é un conto, e habería quen diría é unha novela. E se ten 60, pois habería quen diría que é unha novela e habería quen diría que xa é un romance. Non está para nada claro. Co teatro pasa un pouco a mesma cousa. Unha peza breve, canto ten que durar? No máximo 15, 20 minutos? Bueno, máis ou menos. E a micropeza? A ver, a micropeza de teatro, eu cando traballo con estes materiais na escola, pero este é unha idea moi persoal, eu digo que unha micropeza non debería durar máis de 6-7 minutos. 6-7 minutos. E unha nanopeza é aínda máis complicado. Pero se vos digo que no máximo ten 2 minutos, xa é moito. Porque até podería ter menos. Pero estes son conceptos que eu, como teórico, digamos, manexo. Pero que habería moitos outros colegas que discrepen de min. Pero bueno, en fin, como aquí falo eu hoxe, pois daquela digo vos o que eu penso. O palco. O teatro precisa dun palco, non? O sea, aquí temos unha tarimba que nun momento dado pode ser un palco, non? Porque está elevado. O sea, nunha sala de aula dunha escola, isto pode servir. Pero claro, vos sabedes que nas escolas normalmente non hai unha parte elevada. Non a hai. Entón, é complicado. Ora, se houber un espazo elevado, sería perfecto. Isto non é un palco, é unha tarimba. O palco é unha cousa máis sofisticada, non? Evidentemente. Pero, bueno, nas escolas hai o que hai. Despois está o micropalco. Algúns chaman a iso teatrino, que é o que se usa, como vedes aí, por exemplo, para os monicreques, os de man, que son típicos, non? Porque vedes a imaxe, o sea, vense os personaxes, pero os actores humanos non fican á vista. Esa idea, non? E despois está o teatro de sombras chinesas, que imagino que coñecedes todos, pero o teatro de sombras chinesas permite dúas cousas. Unha, que sexan humanos a se moveren por trás por exemplo, dunha xaba cun foco de luz e son humanos. Xa o vistes. E por outro lado, poden ser, e isto nas escolas tamén se usa moito, un tipo de monicreques que se fan con siluetas, por exemplo, cartulina e un pau, e móvense eses monicreques son movidos polos propios estudantes, non? O sea, ese tipo de sombras chinesas existen os dous tipos. E finalmente o kamishibai. O kamishibai que é aquele de abaixo, eu non sei se estades familiarizados. Agora está na moda. Agora toda a xente que conta contos ten un kamishibai. E a propósito, custan, nin vos conto. Un como ese non baixa de 80 euros. Así que debedes ter moito amor á literatura para iso. Bueno, hai xente que é moi xeitosiña e fabricaos, non vos digo en madeira, que é o ideal, fabricanos en cartón. Pódense fabricar en cartón e son boísimos. A ver, por que está aquí o kamishibai? Acabo de dicir que é ideal para contar contos, sí, pero tamén para
usalo como teatro sen usar personaxes. É dicir, aquí estamos outra vez nunha desas partes onde o límite entre a narrativa e o teatro fica completamente difuminado. Non sabemos onde comeza un e comeza o outro. A ver, eu non teño ninguna manía en establecer límites precisos. Ao contrario, para min é un placer utilizar isto e non sei se estou a facer teatro ou estou a facer un contacontos, non o sei. E tampouco non me interesa. Esa parte, digamos, o sea, non teño ese interese, digamos, do estudoso da literatura que di, bueno, é que o conto tal, non. Mire, se isto é un conto ou é unha micropeza, a mí tanto me ten. Porque o obxectivo é que os rapaces gocen desa historia que estamos a contar. Entón, o Kamishibai, se queredes despois procurar máis información, é unha ferramenta que na escola dá uns resultados bárbaros. Eu só vos deixo aí, non teño ningún interese, non me pagan por facer publicidade do Kamishibai. Aí, máis ou menos, o sea, o nome, como vedes, é xaponés, ven da tradición xaponesa, pero como vedes, ten como unhas abas que se poden abater e fecharía o palco, non? Entón, esconde a imaxe. E na parte de atrás, por exemplo, moitos contos ou moitos libros que venden agora, moitas editoras, xa levan as láminas, e esas láminas son colocadas por trás. E entón até levan o texto na traseira. E quen conta o conto lé o texto e mostra a imaxe. Dá moi bons resultados, Se algún de vos ten interese en practicar un pouco iso, o contacontos, recomendo vos o Kamishibai. E fabricade o vos mesmos porque, bueno, se queres pagar 80 euros está ben, non? Pero se o queres facer, no Google atopades como facelos, non hai problema. Bon, e o texto, que facer co texto? Mirade, os textos poden ser rimados ou non. Xa vos dixen antes, non? Na época clásica os textos eran todos rimados. E cando traballades con nenos cativos na sala de aula, adoran a rima. Iso xa sabedes, e até os contos con rima son xeniais, entranlles moi ben. Entón, se usamos isto para os contos, podemos usar tamén para o teatro. Ora, na maior parte dos casos, os textos non son rimados, son prosa. Despois está a cuestión das didascalias. Esta palabra non a coñecedes, non? Non. A ver, isto en castelán é acotación, das acotaciones. Ben, pois esa parte que non son os diálogos son as didascalias. Entón, as didascalias no teatro tradicional son moi técnicas. Son elementos que, sobre todo, utilizan o director e os actores, xa sabedes, para expresar movementos, mudanzas na voz, non sei, calquera cousa que non sexa o diálogo ten que ser expresada coa didascalia. Ora, hai unha cuestión importante. A ver, cando traballamos coa rapazada, se ofrecemos as didascalias habituais, que acontecen? Que aborrecen, que comezan a vocexar e non lles interesa. E estou a falar dun texto de teatro usado para ler. Atentos, para ler, non para representar. Entón, que fan os autores actuais contemporáneos coas didascalias? Fan uns textos que son moi narrativos, que inclúen información da mesma maneira que se fose un conto, e desa maneira, cando o estudante lee, recibe moita máis información e non só diálogos, porque moitas veces os lectores máis novos pódense perder coa leitura mera dos diálogos. Entón, aí é moi importante que as didascalias teñan unha gran parte de elemento narrativo. De acordo? E a transmisión. E aquí comezamos xa con estas novidades que fan do teatro escolar algo moi novidoso. Sempre se fixo teatro na escola, sempre. Ora, agora sabemos algunhas cousas que hai 10, 15, 20, 30 anos non sabíamos e que nos permiten tirarlle partido a isto de unha maneira moito máis eficiente. Primeiro,
O teatro pode ser representado, lóxicamente, o primeiro diapositivo dicía que o teatro é algo representado. Pero ademais, o teatro pode ser lido, e isto é o que os profes, e eu que fago este tipo de cursos, moito aquí, moito na América Latina, a primeira cousa con que abraian é que o teatro se pode ler. Claro que se pode ler. Entón, un texto de teatro serve para os estudantes leren como len contos, novelas, romances? Sí, sí. Ora, ten que ser un texto xa preparado para iso. Entón, aí está a chave que as didascalias sexan lexíveis. E o segundo é que moitas veces, isto require dun proceso, estas didascalias para transformar o texto apto para a leitura, non para a representación, o que temos que facer é tomar a parte das didascalias e convertelas no que diría un narrador. Despois xa vos mostro xa teño algunha mostra disto, xa o veredes despois, como unhas didascalias son transformadas nun narrador. E con iso é como se pode facer que teñades un grupo de estudantes na vosa sala de aula e que lean teatro, lean en voz alta. E o radioteatro é algo tamén moi clásico. Existía, sobre todo, se preguntades aos vosos avós e avoas, o que existía hai moitos anos antes da televisión eran as radionovelas, que probablemente ouvistes falar delas. Non existía televisión, entón a xente escoitaba, así, había un elenco, había unha persoa normalmente, unha soa que lía e tal. Os audiolibros agora están outra vez na moda. Moita xente está a guiar e mentres guía está a escoitar algo, unha voz, non? E bueno, son audiolibros, dai o nome, non? Pero o radioteatro existiu e existe e é unha ferramenta. Eu, por exemplo, teño varias nocións da América Latina, principalmente da Argentina, onde traballa moito o radioteatro. Porque, ademais, cos novos medios, iso fica grabado e pode ser ouvido despois, pódese facer un podcast. E cal sería a diferenza entre unha radionovela e o radioteatro? Basicamente, na radionovela hai unha voz, unha. E no radioteatro hai tantas como personaxes. Ademais, o normal é adicionar sons de fondo. Imaginade que, por exemplo, hai un disparo. Alguén, nese momento, non di hai un disparo, non o di, soa un disparo, e despois aparecen os cascos dos cabalos porque foxen. Bueno, alguén con efectos especiais fai o son ou a treboada porque comeza a chover. Ese tipo de sons ambientais aparecen no radioteatro e non aparecen nos audiotextos, audionovelas, non aparecen. Bueno, e iso tamén para os estudantes na escola é unha maravilla, cando xa, digamos, leva un proceso, non só a preparación, sino o resultado final e que despois poden partillar co resto dos compañeiros. Que temáticas imos encontrar no teatro con actores, pero un teatro, como digo, infanto-xuvenil? Mirade, o cotián aparece porque a nosa propia vida é algo que moitas veces nos dá para escribir. Eu como dramaturgo moitas veces escribo de cousas habituais. Por exemplo, teño algunhas pezas por aí, lembro unha que era sobre identidade sexual, que agora está na moda tamén, non? É dizer, rapaces que, bueno, non se queren definir con un xénero masculino ou feminino, e entón iso, por exemplo, causa moita curiosidade nos colegas da escola. Será rapaz, será rapariga, o que será, non? Iso, por exemplo, é moi frecuente. Teño outra historia de asedio escolar, un asedio no típico onde o matón da aula, non? Este aparece nun concurso de mascotas, e o matón da aula ten unha mascota así moi, agora ni me lembro, pero aparece a nena nova, a que chega nova, co que comeza todo o asedio, e esta nena, por exemplo, a mascota que ten é unha tarántula, imaginade, non? E, bueno, a partir de aí desenvolve toda unha historia, non? Entón, estes temas cotiáns son normais e aparecen no teatro escolar. Igual, non? Relacións persoais, episodios persoais, o terror
aínda que vos parece mentira, o terror é un tema moi frecuente. Moi frecuente. Pode ser un terror un tanto descafeinado, que ás veces así, e ao final pode ser até sorprendente, até causar riso, pero o terror sí aparece, sí aparece. Hai autores que son verdadeiros mestres na creación de textos de terror. A fantasía sempre houbo, e lóxicamente tamén hai crítica social. Moitas veces, bueno, os temas cotiáns, estes dous que vos comentaba, non só son temas cotiáns, sino que por riba hai unha crítica social, non? O sea, o asedio escolar que estamos a vivir todos os días, non? Nas aulas, pois aparece aí, en fin, un pouco, digamos que os temas son máis ou menos os mesmos que poderíamos encontrar na literatura infanto-xuvenil habitual. O teatro niso non se afasta. Ora, reparade un pouco, cando traballamos con marionetas e títeres, a temática é menos variada. É menos variada. Porque, digamos, a configuración de teatro de marionetas é diferente. Lembrade que era un teatrín, un palco pequeniño, e entón o movimento das figuras é menor, a interacción entre elas tamén é menor, e non sei se cadra por iso. Eu, cando tento analizar cales son cales son estas temáticas, encontro principalmente os temas fantásticos. Xa sabedes que moitas destas historias, moitas, están ambientadas nas épocas dos príncipes, as princesas, os dragóns, os magos, as fadas. Entón, son personaxes dese tipo e, por tanto, hai moita fantasía, non? Que, bueno, viría a ser tamén o punto 2. O uso de animais como seres humanizados, non? Entón, está o crocodilo que fala e o león que fala, son animais, non? Isto moitas veces con estes títeres de man, que moitas veces xa, cando os mercan, veñen mesmo con... Ou os de dedo, porque hai outros de dedo que son pequeniños, seguramente vistes, que son fantásticos, non? E moitos deles, o sea, estes son, metes nun dedo e despois ten unha cabeza xa feita, e a cabeza moi a miúdo tamén é dun animal. Bueno, pois os animais humanizados tamén son moi frecuentes. E, bueno, lóxicamente, por iso de príncipes, princesas e demais, un ambiente medieval ou pseudo-medieval. E di que o humor costuma ser transversal. É verdade, o humor neste tipo de representacións é aínda máis frecuente que cando os actores son humanos. Ben, isto dá para unha análise moi profunda. É dicir, se no futuro queredes facer algún estudo, por exemplo, isto prácticamente non está estudado, non? As diferenzas entre como se fai ou que temáticas ten o teatro representado por humanos e o teatro representado por monicreques. Non teño moita constancia de que haxa moito estudo, non? Bueno, como imagino que teredes que facer o TFG e estas cousas, pois, bueno, aí tendes un tema interesante para estudar. E mirade, isto, claro, mira, o texto aquí sí que está en galego. É importante, porque cando un entrega un texto aos estudantes, ese texto narrativo, digamos, que dá para ler e xa. O texto dramático é moito máis complicado. O texto dramático, normalmente ten todos estes elementos. Unha parte inicial, onde aparece a ambientación e personaxes. O sea, o nome dos personaxes, quen son, unha mínima descripción, moitas veces. Pode aparecer lugar, ambientación. A historia ocorre en tal lugar, onde for. E moitas veces tamén o tempo. Se for necesario, pode aparecer o tempo. Entón, esta primeira parte, a ambientación de personaxes, por norma aparece nos textos deste tipo. Despois, hai dous tipos de didascalias. Estas primarias son esas que nos sitúan, que explican que entra un personaxe, moitas veces explica como veste, ou di elementos do actor,
para onde camiña, ese tipo de cousas, son esas didascalias primarias. E están, ao final, as didascalias secundarias, que son as que van inseridas nos diálogos. E pode dicir a clara voz, ou se o ton de voz é rudo, ou se é suave, ou se chora, ou se berra, ou se rí. Esas son as didascalias secundarias, que van, como digo, inseridas dentro dos diálogos. E despois tendes que cada vez que aparece o nome dun personaxe este ben marcado, non? Ben, personaxe. E despois a seguir o diálogo. A ver, isto pode ser representado de distintas maneiras, non? Non hai unha forma estándar, pero digamos que todas as micropezas de teatro tenden a mostrar isto. Neste caso, as didascalias están marcadas nun ton máis vermello para seren distinguidas moito máis rapidamente. Entón, cando falamos nos subxéneros, claro, no teatro escolar é moi complicado. Esta é a clasificación que probablemente vos lembrades do voso tempo do bacharelato, non? A comedia, o drama, a traxedia e a traxicomedia. A ver, vos pensades que podemos usar a traxedia con estudantes de 10 anos? Pois probade, mas xa vos digo eu que non dá, non resulta. Entón, que é o que funciona? Hai un esquema aquí, non, perdón, estaba aquí. Hai un esquema que diríamos que o primeiro que os estudantes consumen é a comedia. Todo aquilo que fai rir. E a comedia, pouco a pouco, vai sendo substituída, sen chegar a desaparecer, evidentemente, pero segundo vai avanzando a idade dos estudantes, o que encontramos é o drama, o dramático. A ver, non confundades dramático con tráxico, de acordo? O sea, aquilo que non é, digamos, cómico, é dramático. E se xa fai chorar, é tráxico, non? Porque a palabra dramático ten unhas connotacións moitas veces erradas. Entón, o que encontramos é basicamente comedia e drama no teatro infanto-xuvenil. E os outros 4, os outros 2, son máis propios do teatro de adultos. Vale? Isto quería deixalo. E entón, e agora entramos xa no microteatro. E eu quería comentar unha cousa. Os profesores gustan de ter representación cos estudantes. Moitas veces son estas que se fan polo Nadal, que teñen os estudantes a preparar o que queiran, e, bueno, o profe escolle unha peza, moitas veces son musicais, e ben. E chega un momento en que hai moitos estudantes que son incapaces de memorizar diálogos longos. Entón, aquí apareceu o microteatro. Para moitos profes foi unha salvación, porque estudantes de, que vos he dicir, de estudantes de segundo, terceiro de primaria, que en circunstancias normais non conseguen memorizar, si traballan moi ben o microteatro, polo tipo de textos con que se topan. E agora imos ver un pouco diso. A ver, evidentemente, que ten de particular unha micropeza? Lóxicamente, a duración. Como xa vos dixen antes, eu, personalmente, non diría que pase de 6 minutos, 7 minutos no máximo. É moi motivador. Non só microteatro, tamén os microcontos. Isto idelo viver de aquí a pouco, cando rematedes os vosos estudos. Chegar á escola e que vos digan os nenos, as nenas teñen que ler. E iso como se fai? O primeiro que atopades é toda unha rapazada que vos di que leas ti, non? A eles que non van ler. Bon, todo profesor se topa con esa situación. E unha maneira de salvala, polo menos con boa parte destes estudantes, é cos microtextos, os microcontos. E isto digo por experiencia propia. Eu fui un profesor de antiga IXB e despois no paso a primaria fui un profesor moitos anos. Entón teño experiencia de ter traballado na sala de aulas.
sea, na universidade, sí, hai moitos anos que traballo, pero eu antes fui un profesor de colexio. E digo vos que a moitos des estudantes sorpréndelles dunha maneira incrível que en 5, 6, 7 liñas se poida contar unha historia completa. E a partir de aí fican motivados e comezan a consumir historias moi breves. E tamén isto levoume a encontrar colegas, profesores, que dicían isto non é literatura. E logo, como que non é literatura? É que eu quero que os meus estudantes lean novelas de 80 páxinas. Digo, e se len microcontos por até 80 páxinas? Non é o mesmo. Digo, non. Entón, esta é como a pregunta típica. Que pesa máis? Un kilo de sal ou un kilo de aceiro? O peso é o mesmo. Se os microcontos teñen calidade literaria, que problema hai? Non? Hai moito prexuizo de moitos profesores con iso. Pero é pola formación que recibiron. Eu rogaríavos que teñades a mente aberta. Porque, ademais, vos sodes unha xeración que sodes nativos digitais. Bueno, para além do TikTok hai moitas outras cousas, non? Pero é que a literatura tamén corre por aí. A literatura tamén está na internet. Pero, bueno, e con estudantes pouco motivados, con estudantes que teñen problemas de memorización, o microteatro fai milagres. E digo por experiencia. A primeira frase que aparece aí, diréis, é obvio, é obvio. Un microteatro é sempre teatro. Hai moitos profes que non acreditan isto. Hai moitos profes que din non, se tan breve non pode ser teatro. Non pode ser literatura. Digo, é unha obviedade, pero... Entón, cal é a característica de seu do microteatro? Como xa dixen, a duración. A duración. E entón, a ver, claro, cando estamos a falar de duración, temos que ser un pouco máis específicos. Unha escena, no máximo 2. Bueno, 3, en algún caso, pero... Un mínimo de personaxes. Ora, tamén pensade unha cousa, cando estades nunha sala de aula e tendes 20 estudantes e todos queren aparecer, sempre hai estudantes que son como o fondo, que non participan directamente, pero fan o bulto, non? Ese tipo de estudantes tamén é preciso. Os diálogos son máis breves, lóxicamente. Un diálogo de 6 minutos rematou a micropeza, non? Iso falou un, non? Evidente. A duración, como dicía, bueno, aí pon 5 minutos. Xa dixen, podemos chegar 6, 7, máis de 7 xa non. A historia é completa. Isto acontece tamén nos microcontos. Todo o que se contar é completo. Non é unha parte de, non. É unha historia en sí mesma completa. O aderezo, que é o atrezo. O aderezo, por norma, tende a ser máis simple. Entre as cousas porque non dá para montar grandes cousas e porque como as historias corren moi depresa, pois tampouco non ten moito sentido crear un aderezo moi complicado. E, bueno, canto ao palco, o palco xa dixen que depende de onde esteamos. Se é un palco de teatro, por exemplo, o Salón de Actos da escola, se temos unha tarimba como esta sería perfecto, e se non, que fan a maioría dos profes? Retiran as mesas e deixan un espazo na dianteira da sala de aula e aí representan. É así. Cos fantoches, máis ou menos o mesmo. Máis ou menos o mesmo, e non vou repetir. E a transmisión, que está unha idea que xa vos puxen antes, a transmisión, representar, radioteatro e ler. De acordo? Importante que fiquedes con esta idea, porque a inmensa maioría da xente pensa que o teatro só é representar, e non. A novidade é que o teatro tamén se pode ler e pode ser radiado. E coas, digamos, aplicacións que temos hoxe en día, que utilizamos todos, que podemos facer un podcast,
Podemos facer tantas cousas. Eu lembro durante a pandemia, por exemplo, que os estudantes estaban en cada súa casa, conectaban cada un nun lugar diferente, non? E entón facían teatro lido e aparecían no Teams todas as xaneliñas e ian participando, non? Eran experiencias moi bonitas. Isto durante a pandemia eu teño un grupo de estudantes portugueses que representaron unha micropeza así. E xa vos digo que estaban en cada súa casa. A ver, isto é algo que tamén xa comentei antes, non? O audioconto e a radiopeza, principalmente a idea, vou repetila, pero no audioconto hai unha soa voz, mentres que no radioteatro hai tantas voces como personaxes e un narrador. E ademais van incluídos os sons de fondo. Esta era a idea que, bueno, xa comentei antes e que agora... E é unha cousa, xa o coñecedes, non? Partimos aquí outra vez dos 3 circuliños. Mirade isto. Ben, todos coñecedes Mafalda, non hai... A miña pregunta sería, se tomamos unha tira de Mafalda, poderíamos transformala nunha micropeza ou unha nanopeza de teatro? Sen ningún problema. Os diálogos están feitos. Non? Os diálogos están feitos. Entón, o único que hai que facer é trocar os dibuixos por persoas. E xa teño unha micropeza. Entón, onde está a fronteira, neste caso, entre a banda deseñada e o microteatro? Se cadra, neste caso, nin hai fronteira. Entón, a min sempre me deu por pensar que cando teño unha peza de teatro, automáticamente podo convertela para radiopeza. E a radiopeza podo transformala para un conto. E o conto podo transformalo para banda deseñada. E finalmente a banda deseñada, como neste caso, podo transformala nunha peza ou micropeza. Por tanto, a relación entre os xéneros é circular. É circular. E neste caso, seguimos o sentido das agullas do reloxo. Vale? Ora ben, entón, digamos que hai unha serie de equivalencias, non? O sea, a tira cómica, as viñetas, serían na narrativa o microconto e no teatro a nano ou a micropeza. A historieta sería o conto ou sería a micropeza ou simplemente a peza. E despois, se máis grande, máis longa, a novela gráfica sería novela ou sería romance e despois sería a peza. Existe esa equivalencia entre xéneros, non? E como estou a repetir constantemente, a fronteira nas partes breves é moi complicada de establecer. Bueno, e agora reparade nesta historia. Bueno, está en portugués, pero penso que non. Hai unha cousa, mirade, eu xa non podo continuar porque estades aí unha chea de xente a falar. Se estivesedes no meu sitio, veríades como desconcentra. Dicir isto a futuros profesores é do máis triste, porque dentro de un pouco tempo estaredes no meu lugar. Mirade unha cousa, e dígovolo con toda confianza. Se non queredes estar, por favor, pero non faledes. O sea, podedes sair se queredes, pero non faledes. É que me desconcentro. Bom, o texto di así: Doutor, o meu fillote está cansado desde o mesmo día em que nasceu, diz a mãe de um paciente de 8 anos. Está bem, preencha esta ficha que vamos fazer umas provas ao seu filho. Após uns dias, a mãe do paciente voltou com o filho. Doutor, já estamos aqui. A senhora vá para o registro civil com o seu filho. Vão fazer lá os exames médicos? Perguntou a mãe surpreendida. Não. Tem que ir lá para abreviar o nome do seu filho. Não pode chamar-se Adolfo Ernesto, Antão Misericórdio Libório Felício Anacleto Zunzunegui Garcia Ochoa de Campos, porque tanto nome num corpo tão pequeno causa cansaço crônico. O microconto
É un microconto? É. Isto pode ser unha nanopeza? Perfectamente. Perfectamente. Hai unha parte, só unha parte narrativa que após uns días a mãe do paciente voltou con o fío. É a única parte narrativa. Todo o resto está feito con diálogos. Por tanto, cal é a fronteira? Como xa vos dixen antes, nin o sei, nin me interesa. E aquí tendes unha nanopeza, que por riba esta sí que está en galego, unha nanopeza normal, en linguaxe totalmente dramática. Personaxes 3, monstros peludos, lugar interior dunha cova con iluminación de fachos. Monstro 1 e monstro 2 sentados no chan beben de cabeiras humanas. Monstro 1, estou desesperado coa cabeira na man. Se non consigo asustar polo menos 2 rapaces esta semana, vanme botar da tribo. A didascalia. Monstro 2 dá unha palmadiña, monstro 1 no ombro. Monstro 2, como te entendo, hai 3 semanas que non dou espaventado ningunha cría humana. Experimentei con todo, mas foiche en van. Bueno, non vou ler toda a historia, pero isto responde a unha linguaxe absolutamente dramática. Ora, se eu quero que isto sexa lido, non representado, entón o que fago é isto. O que antes estaba en vermello agora está en azul. E aparece o narrador. O narrador. Porque o que non vemos ten que ser contado. Esa é a grande diferenza entre o teatro representado e o teatro lido. Entón vedes que di: todo acontece no interior dunha cova con iluminación de fachos. Monstro 1 e monstro 2 sentados no chan beben de cabeiras humanas. Isto era o que aparecía aquí na didascalia. Non? Entón, agora o que fixemos foi precisamente incluir un narrador. E así é como podemos pasar do teatro representado para o teatro lido. Esta é simplemente así, non ten máis misterio. Se isto queredes usalo para radioteatro, igual. Este texto serviría tanto para unha lectura así na sala de aulas entre estudantes, como para registralo, facer un podcast ou o que quixerdes, e incluir, que podría facerse perfectamente, podedes incluir sons de fondo. Aquí fala dunhas palmadiñas nas costas, poden soar. Vedes que as didascalias secundarias están aí presentes. Por exemplo, o monstro 3 ali di entusiasta. Isto o que fai, evidentemente non se vai ler. Non se vai ler. Cando fale monstro 3 non vai dicer entusiasta, non. O que fai é, de aquí sai toda a miña sabedoría. E ten que dicilo con esa voz. De aquí sai toda a miña sabedoría. Un ton entusiasta. Iso fica aí e esa é a didascalia secundaria. As principais, como vedes, desaparecen. As primarias. E son transformadas en narrador. Bueno. Claro, moitas veces diredes, e logo eu quero traballar cos textos dramáticos, non hai, entón teño que criálos eu. Bueno, a ver, é complicado. Escribir textos dramáticos non é tan fácil, pero podedes utilizar algúns recursos. Por exemplo, isto é unha viñeta muda. Unha viñeta muda que ademais é moi antiga e o que fan que podedes facer cos estudantes é transformar isto por aquilo de facer no sentido das agullas do reloxo, podes transformar isto nunha micropeza. Sería brevísima, porque tedes os personaxes, o que non tendes é os diálogos. Pero bueno, a cuestión é inventar os diálogos. Que máis podedes facer? Pois veredes. Se partides dun conto, podedes facer isto, identificar os personaxes, podedes adicionar algúns outros que pensades que son necesarios, sinalar elementos que contribúan para a ambientación, lugares decorados, luz, oscuridade, sons, etc. E dividir en actos
e cadros. A ver, no microteatro é moi frecuente que só apareza un acto único. Os cadros, pode ser, pero normalmente non dá. O sea, hai textos que os teñen, pero na maior parte dos casos non os teñen. E os diálogos serían tomados directamente do texto narrativo, con as adaptacións precisas, Pero normal sería que se usen os textos que xa están. A ver, unha actividade que moitos profes fan é, mira, tomemos o conto de Carapuchiña Vermella e fagamos unha micropeza con iso. Está ben? É unha hipótese razoable. E entón, o primeiro que pensades, cantos personaxes? Está a boa, está a Carapuchiña, está a mai, está o lobo e está o cazador. Bueno, 5. Vale. Cantos palcos preciso? Cantas escenas hai aí? Está a casa da mai, está o bosque e está a casa da boa. Está aí no límite, non? Son 3, vale, dá. Canto podería durar a representación? Os 7 minutos máximo, sí. Bueno, está ben, dá. Hai outras pezas que son moito máis fáciles de adaptar. Estaba a pensar, por exemplo, no lobo e os 7 cabritiños. Aí tendes os 7 chivos, o lobo, a mai que marcha, pero aí hai un só palco. Ademais, digamos, o aderezo moi sinxelo, porque hai unha porta, pero pódese ver tanto dun lado como do outro, pódese ver como, por exemplo, o lobo mete as patas na fariña, etcétera, dá. Ora, hai contos que sería moi complicado, non digo imposible, pero sería moi complicado levar para teatro. Imaginade, por exemplo, a Bela Adormecida. A Bela Adormecida, a ver, a historia xa é moi longa, por tanto, habería que abreviar. Os personaxes, bueno, a ver, a madrastra e as fillas, e despois a rapariga que chega, non digamos xa na versión de Disney, que xa tendes que meter media dúcia de ratos, non? Que, en fin, non tomemos a versión de Disney, que non é a mellor, precisamente. Imaginadevos a fada madriña, a carruaxe, e despois o palacio. É moi complicado, sería moi complicado adaptar ese conto a microteatro. Outro, Brancaneves, tamén. Xa non digo porque haxa 7 enanos, non? Porque poderíamos, vamos, a historia non podemos facela con 4, non? Son 7, non? Pero imaginade que se o bosque, que se o cazador, que se o palacio, que sea a urna de cristal, é tremendo, sería moi complicado tamén de adaptar. Entón, hai certos textos da tradición normal que son demasiado longos e que non dá moito xogo. Entón, habería que procurar textos. Mirade, hai unha palabra aquí que uso, que é a regra de ouro da dramatización, é que a historia debe caber en 1 ou 2 palcos, escenarios. 3 no máximo, bueno, facendo un esforzo, pero estas pezas de que estou a falar agora son moito máis longas, non dá para iso. Entón, sí que serve moito que cando estamos cos nosos estudantes na sala de aulas, que motivemos a escrita. No xeral, non só de contos. É importantísimo que unha vez que os nosos estudantes leen, tamén escriban. Iso é fundamental. E no caso do teatro hai unha palabra aí escrita en vermello que é grandísima, que é representabilidade. Que significa? Significa que calquera texto con que traballemos de teatro ten que ser representable. Ten que ser. Ora, que o comentaba antes, a Bela Adormecida é representable? Complicado. Brancaneves é representable? Complicado. Entón, unha vez que temos un texto que é representable, levémolo aos nosos estudantes, o que eles propios fagan esa versión
dramática dos contos, non? E cando escribimos, mirade, eu non fago distincións entre as técnicas, por exemplo, estaba a falar de Rodari, non fago distinción entre as que me serven para escribir teatro ou as que me serven para escribir contos, porque xa vos dixen que o teatro tamén é contar, de outra maneira, pero é contar. Entón, por exemplo, algunhas das que eu utilizo moito nas miñas experiencias cando levo cos profes, se non coñecedes Rodari, nada, pero se o coñecedes, aquí está, por exemplo, o famoso binomio fantástico, que consiste na combinación de dúas palabras sen ninguna relación e escribir unha historia a partir desas dúas palabras. A veces son opostos. Por exemplo, se tomamos o concepto de non sei lá, a ver, pensemos, un león é a máxima representación dun cazador. Ahora, imaginaremos un león vegetariano. O sea, a ninguén lle entra na cabeza que existan leóns vegetarianos. Ben, pois entón, se temos un león vegetariano, que historia pode sair de aí? E entón é cuestión de ir a propondo e traballala con estudantes. O que eu xa escribín unha vez foi dunha quenya, era de mar, pero bueno, unha quenya que era vegetariana, non? E que foi o inicio, o nacemento das mantarrayas estas, porque eran planas, pero bueno. Que pasaría se era outra das técnicas preferidas do Gianni Rodari, non? Que era colocar situacións hipotéticas imposibles, non? Como, por exemplo, que pasaría se o trineo de Santa Claus ficase retido na fronteira e non o deixasen entrar por inmigrante ilegal, por exemplo. Entón, toda esa situación, que é hipotética, evidentemente, canto máis absurda xa a situación, máis prestosa e máis xogo dá para escribir. O erro creativo é moitas veces sai de cousas que aparecen na sala de aulas, tú tomas nota e a partir de aí despois mostras aos estudantes e podes dicir, mirade o que saiu outro día, e con iso faz unha historia. Por exemplo, sempre se fala de hotel de 5 estrelas. Iso é normal, pero nunha ocasión un rapaz trabucouse e dixo unha estrela de 5 hotéis. E entón, a partir de aí, xurdiu unha historia onde precisamente o que aparecía era unha historia, era un conto, neste caso era un conto, onde, digamos, eliminamos a historia como estrela, porque, en fin, as estrelas son puro fogo, son lume, e o que usamos foi un asteroide. E un asteroide o que había era, precisamente, era moi pequeno, pero había 5 hotéis. Entón, a partir de aí, bueno, profesións fantásticas. Profesións fantásticas son profesións inventadas, non? Como, por exemplo, psicólogo de avións. Porque os avións tamén se deprimen, non? E entón, despois de tanto voar e tal, bueno, pues precisan dun... E despois están as imaxes, que agora vos vou mostrar, e as secuelas. Secuela é unha como se di? Unha teoría, unha técnica moi propia tamén de Rodari. Dicía, por exemplo, imaginadevos, no conto de Carapuchiña, dos 7 cabritiños, os 7 chiviños, os 3 porquiños. Neses 3 contos hai un lobo. E o lobo remata moi mal. Imaginadevos que o lobo fose o mesmo nos 3 contos. E chegaría un momento en que diría, e logo, aquí que son eu? A vítima sempre. E que é o que fai o lobo? O lobo vai ao xulgado e pon unha denuncia contra todos estes personaxes. E a partir de aí sí que tendes unha micropeza fantástica, non? Porque aparece un xuiz e os personaxes teñen que xustificar por que trataron o lobo como trataron. E o lobo pode dicir, non, eu son bon, pasa que me malinterpretaron, en fin. Con iso é unha secuela. Rodari dicía, e 20 anos despois, non? O sea, a vela adormecida acorda cun bico de amor e os 20 anos di, estou farta aquí do príncipe, que o único que pensa é ir a caza e tal, e decide ir facer as súas propias aventuras, non sei.
esa a parte da secuela. Tamén estaría a precuela, non? Que sería, xa sabedes, o contrario. Das imaxes, eu falaba imaxes porque as imaxes son moi potentes e son moi motivadoras. Unha boa imaxe pode inspirar unha historia sen grandes problemas. Mirade, a primeira son, bueno, non aparece inteira, son 3 nenos, aparecen 2, pero na imaxe auténtica son 3. 3 nenos africanos que construíron un futbolín. E ollade con que o construíron. Con 3 barras de ferro, unha caixa de madeira e unha especie de pelota que parecía de golf, mas non se sabe. E os rapaces estaban felices. Eu propio construín unha historia con isto baseada nun centro destes de refuxiados que son como cárceres, na realidade, non? E como eles xogaban felices e a filla do director do centro viu-nos da xanela dali do escritorio do pai e baixou para estar con eles porque estaba fascinada con as actividades, non? Bueno, non vos conto a historia porque... A ver, a da caixa e o neno na caixa, esa é unha imaxe, está dibuixada, pero hai imaxes reais de nenos na guerra, como viven nas caixas e fan diso o seu lar. Imaginade, podense escribir historias tremendas. Aquí non hai humor. Ou o vagabundo que, bueno, non ten casa e entón o que fai é pintala. Tamén poderíamos facer maravillas con isto, non? Banksy, xa sabedes, o tipo este que fai grafitis estes por todo o mundo, que ninguén sabe exactamente quen é, hai algúns que son xeniais, non? Este, por exemplo, que está no muro da Cisxordania, ali pintou, non? Que os nenos abren e do outro lado hai unha praia tropical, non? Ou a nena que xusto chove por baixo do parachuvias, non? Ou o policía co can de globos, non? Exemplo. En fin, Banksy dá moito xogo, só vos trouxen 3, pero poderíades crear o que queirades prácticamente con isto. Son imaxes moi motivadoras. E, bueno, xa imos terminando, entón, xa para ver estudante e o teatro, pois claro, está cal é o rol, o papel que ten o de actor, o de marionetista, como xa vos dixen, porque as marionetas, sobre todo as de dedo, os títeres poden ser manipulados por eles, sería boísimo. E despois, canto ao texto dramático, pode ser autor, pode ser actor repetindo a idea, e pode ser lector cando estamos a falar de radioteatro ou de teatro lido. Entón, como vedes, a participación do estudante é enorme. Non é para nada pasivo, porque se pensades que todo o que fagamos na escola cos estudantes é crear encontos, ler encontos, estades moi enganados. O teatro é unha das actividades que máis xogo dá. Ademais, ten moito a ver, non dixen antes, pero coa expresión oral. Cando traballamos, axudamos os estudantes a expresar coa voz, a manipular a voz. Entón, iso é fundamental, porque coa mera lectura de textos é máis complicado, pero cos diálogos no microteatro podemos axudar moito a traballar a expresión oral, moito. E, bueno, os espazos como, bueno, isto xa é un pouco repetido, a propia sala de aula, que é o lugar máis común, o auditorio, nas escolas que teñen auditorio, e, bueno, se teñen palco mellor, é máis formal, lóxicamente, é máis formal, pero, ben, a propia casa, isto durante a pandemia, como vos dixen, foi o normal, os estudantes estaban todos desde a computadora, coa cámara, e, bueno, e estaban todos sincronizados, e, por suposto, certamente a internet. Internet que para radioteatro, porque os textos que eles fan, se xa moitas veces eu teño moitas mostras dos textos unha vez feitos están gravados e subidos para internet, por exemplo, canles de YouTube de algúns estudantes, caso concretamente estes eran colombianos, e abriron unha canle onde colocaron todas as micropezas que tiñan desenvolvido durante a pandemia, e aí están todas colocadas. E, bueno, xa con isto concluo. Cales son os puntos fortes e os puntos febles
do teatro, bueno, para min os puntos fortes, as vantaxes, non? É moi fácil de levar a posta en escena, é moi motivador, xa vos dixen que os estudantes cando ven textos tan breves dicen, só isto. É moi innovador. Despois, a posibilidade de adaptar outros textos á dramaturxia, poden ser banda deseñada, poden ser contos, e que é posible adaptar a moitos tipos de teatro, non só un. E despois, dificultades. Ben, a escaseza de materiais. Este é o pior. Se buscades en galego, non atopades prácticamente nada, por non dicir nada. En castelán, tampouco. Hai teatro, hai textos dramáticos, moi poucos, pero hai. Pero como vos digo, para representacións de 15-20 minutos e dai para diante. Pero textos de 2, 3, 4, 5 minutos, 6 minutos, non atoparedes. Teredes que facelos vos. Entón existe unha falta de tradición. Os profes tampouco non están formados no microteatro. E entón, bueno, pues unha parte disto é precisamente formar os profes para que entendan que o microteatro o que é e como funciona. Bueno, aquí tendes unha mostra. Este de Quino, o pai de Mafalda, non? É unha versión del, da Carapuchiña, que, bueno, comeza coa parte normal e despois acaba con que o lobo e a Carapuchiña precisamente son máis ou menos amantes e o que fan é roubar ali na cómoda da boa. A boa ten aí diñeiro e ten unhas cousas, despois chaman a mai e van, co todo o diñeiro, van á praia ali a pasar o resto da vida, non? Ali no Caribe, onde for. E, bueno, por exemplo, isto tamén podedes utilizalo para transformar iso, como digo, unha banda deseñada nunha micropeza. Esta é un conto, bueno, este tamén, digamos que habería que actualizar, tamén é de Quino. A nena está obsesionada, o sea, os pais queren que a nena fique enganchada ao televisor. Digo que nos tempos actuais, máis que o televisor, sería o telemóvil, non? Entón, bueno, pero a historia é a mesma. Fan todo o posible para que a nena perde interés no que fai xa vedes, lé, a nena lé. E os pais o que queren é que fique diante do televisor, non? Neste caso sería que fique diante do telemóvil, non? E xa está. E con isto, bueno, pois xa concluo.